E por eso non defendemos, o Bloque Nacionalista Galego non defende o galego porque sí. Defender o idioma, defender o orgullo de ser, defender a dignidade é tanto como defender o dereito a vivir e traballar na terra. É verdade que hai que facerse respetar, pero como poderá un facerse respetar se non se respeta un a si mesmo? Pois que saiba o Partido Popular, non conseguirán acabar co idioma galego. Miles e miles de galegos volvemos decir, hoxe tamén queremos galego. E o 22 de maio, amigas e amigos, hai que ir votar Bloque Nacionalista Galego para gobernar mellor os concellos, naturalmente, pero tamén para frear e cambiar a política da dereita. Política de dereita que hoxe fai o Goberno Central, que hoxe fai a Xunta de Galiza. E sinto dicilo así, pero así é. Política de dereita fai o PSOE en Madrid, o Partido Popular na Xunta. Xa me gustaría non ter que decir isto, pero a política de dereita fai na hoxe o PSOE, tan de dereita que o Partido Popular nin siquiera ten que formular alternativas. O Partido Popular se limita a estar calado, tranquilo, porque o traballo sucio estanllo facendo outros. O Partido Popular, o voto que máis teme é o voto ao Bloque Nacionalista Galego, e por algo será. Estes días, como sabedes, está empeñado o señor Feijóo, o Partido Popular, en que non vallades votar Bloque Nacionalista Galego. Sabe o señor Feijóo que se non se vota BNG, o Partido Popular gana. O Partido Popular gana se non se vota Bloque Nacionalista Galego. Amigas e amigos, a por todas, pensen o que pensen algúns, os votos son libres. Pensen o que pensen algúns, os votos non teñen propietario. Polo tanto, decisión de vencer, convencer, ánimo, adiante, e Antón Bao, alcalde de Lugo.